Es en concreto a esa gran final disputada a pasada fin de semana en A Coruña. Deportivo Ciudad SPM disputaban por ser campeóns desta Copa Delegación e xa o falábamos o pasado venres, non queríamos ser demasiado optimistas, pero estaba claro que había un equipo favorito para levarse ese triunfo final. A la postre, victoria para os cullardenses por un contundente resultado 0-6 e temos en comunicación telefónica para que nos conte como foi ese partido ao vicepresidente e tamén xogador do conxunto cullardense do SPM. Fernando de Kit, que tal? Boas tardes. Boas tardes, Óscar, que tal? Bueno, Boas tardes, como antes, estás? antes de nada, enhoraboa por Pois este segundo título do moitas ano. gracias. Correcto, segundo título de ano, moi contentos aquí no SPM, está claro. Bueno, dicíamos o pasado venres, fai exactamente 7 días que falábamos en estes mesmos micrófonos que aínda que unha final sempre é complicado de disputar, sempre dicimos o que se igualan as forzas, pero estaba claro, non? Quizáis dende o SPM eran os xogadores e tamén a propia directiva bastante comedida, non? E non quería postularse como claros favoritos, pero estaba claro que xa na Liga o SPM vencía tanto na ida como na volta, por tanto se perfilaba como favorito para gañar. Sí, a ver, como dis ti, efectivamente, pois unha final é unha final, non podíamos confiarnos, si claramente na Liga pois habíamos tido resultados favorables a nós, pero por sorte pois podemos levarnos a victoria, non? Decirte que o partido terminou 6-0, pero a primeira parte foi moi disputada. De feito, chegamos ao descanso cunha vantaxe de dos goles que podía irse en calquer momento, non? E tivemos que seguir pois moi concentrados e con unha intensidade de xogo alto que viuse reflexada na segunda parte, pois pudiendo ampliar a contienda, non? Bueno, quizás estamos mal acostumados agora. O equipo foi campeón de Liga, agora campeón da Copa, este torneo, sobre todo torneo de delegación, agora de cara ao ano que ven, seguramente que a afición vai a exixir tamén que o equipo este pelexando polos postos de privilexio, e xa despois en segunda B non vai a ser tan doado. Non vai a ser doada, así que pasiño a pasiño, como diste, obviamente temos a motivación e as gañas de seguir competindo, non? E o ano que ven, pois, efectivamente, pois dar a cara outra vez, e tamén, tanto na Liga como na Copa. É dicir, a Liga veremos a rivais completamente novos, con un nivel moito máis alto, e, por suposto, na Copa chegar o máis longe posible, que será todavía máis difícil se cabe, non? Pero polo pronto, pois eso, disfrutar desta temporada, pechala ben, e xa as vistas no ano que ven, non? Disfrutar agora que o equipo o ten ben merecido, descansar que seguramente vai a ser necesario de cara a unha seguro que moi competida vindeira campaña, sobre todo xa imagino pois a comenzar a adestrar de cara ao torneo municipal, non? Correcto. Neste caso, pois pechamos a hora da temporada, quedannos as celebraciones, as típicas celebraciones de final de temporada, pois coas familias, etcétera, non? Posteriormente, pois a mediados de agosto comezaremos con algún amistoso e, por suposto, encantados de participar no torneo do Concello, se así o creo conveniente, que esperemos que sí, encantadísimos, non? Encantadísimos de entrar con esos magníficos equipos que levan todavía disputándolo, non? Claro, porque sería a primeira vez que o SPM disputa o torneo municipal Concello de Culleredo. Estás no certo, sería a primeira vez que participamos, descoñezco o formato, creo que primeiro unha liguilla e logo pois unha pequena fase final e tal, pero vamos, encantadísimos de participar e poder competir cos veciños, está claro. Sobre todo eso, xogar contra equipos que xogan en categorías superiores tamén sería unha boa forma de preparar o inicio de liga. Sí, para nosotros todo o que sea competir con equipos de categorías superiores, pois nos xa de motivación, por suposto, pois encantados, non? De que sexan equipos do mesmo concello.
Pues quedamos entón emplazados cara a ese mes de agosto. Esperemos que antes podamos xa confirmar alguna novidade no equipo, porque imagino que xa me comentabas a pasada semana podería chegar alguna novidade, algún reforzo. Pois sí, podo confirmar que temos xa unha novedade, vale? Incorporamos a un xogador que está estivo moi cerca todo o ano da plantilla. El xogaba xa no SPM cando todavía non éramos un equipo de veteranos, éramos unha peña. Xa xogaba este ano, pois a partir do ano que ven, formará parte da plantilla como un xogador máis que é Juji. Juji, pois, é un xogador que pode xogar prácticamente en calquer posición do campo. Por suposto, ven a reforzar a plantilla dunha maneira considerable. E de cara ao ano que ven, eso o de sempre se di que un equipo cando ascende de categoría o seu primeiro objetivo ten que ser lóxicamente a permanencia e despois pois o que veña. Efectivamente, correcto. Primeiro objetivo a permanencia. Facer as cousas ben, competir, seguir divertíndonos e o que veña maiores, pois benvidas esa. Pois aquí o comentaremos. Fernando de Quid, vicepresidente, tamén xogador deste conxunto cullerdense do SPM, campeón de Liga en terceira división e agora tamén campeón da Copa Delegación. Moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Quedamos emplazados, falamos en breve e nos contas alguna novidade. Perfecto, Óscar. Pois un abrazo moi grande. Igualmente, un saúdo. Un saúdo, chao. Hasta logo.